Segunda cuestión, tamén reiterada, o fraude que significa o engaño á cidadanía dos números. Falar de 8 millóns sabemos que é un engano. Aquí levamos 15 anos metendo sistemáticamente 1 millón de euros en gastos e nos ingresos para a urbanización da Palloza. 15 anos sin facer absolutamente nada, simplemente hinchando dunha forma artificial o que é os números dos orzamentos, sin facer absolutamente nada, de nada, de nada, porque as veciñas e veciños da Palloza siguen tendo as rúas de terra. As rúas de terra son os únicos veciños do concello que non teñen un acceso asfaltado ás súas casas. Siguen sen ter alumeado público. Son os únicos veciños e veciñas do concello que non teñen un alumeado público. E levan máis de 10 anos pagando IBI. Máis de 100.000 euros leva recaudado o concello de Outeiro de IBI dos veciños e veciñas da Palloza. E non reciben absolutamente ningún servizo do concello. Teñen a luz de obra. Por que se debe eso? É a neglixencia que se fixo desde o Concello de Outeiro do Rei. O non exixirlle ao constructor os avales bancarios que eran preciso exixir para que, se daban quiebra ou había algún problema, como así pasou, houbera diñeiro para poder facer eses servicios que non fixo o constructor. Non se fixo por neglixencia dos servicios do Concello. Poden decir música e decir o que queiran. A realidade é que non se exixiron os avales bancarios e a realidade é que os veciños da Palloza non teñen esses servicios. E moitos deles teñen, porque son traballadores e traballadoras, a incapacidade material de poder pagar as cantidades que ahora se lle exixen para poder facer o que tiña que facer o constructor. Esa é a realidade. Logo pode vestirlo como usted queira. E pode adornalo como queira. A realidade é como unha incompetencia manifesta, é unha incompetencia no sentido de non darlle unha solución a ese problema. E de forma sistemática se hinchan as contas dos orzamentos ano tras ano. Un 20%, un 17%. Se hinchan de forma sistemática nos ingresos e nos gastos. Non sei se ao señor alcalde lle gusta presumir por aí, cando está cos seus compañeiros alcaldes de partido, que o Concello de Outeiro ten 8 millóns de orzamento. Mentira. Porque millón e medio é inventado. Durante 15 anos, non estamos falando dun ano, 2, 3, non. 15 anos, varios mandatos, que non é unha broma.